corte do suministro, normalmente sempre se envía unha segunda comunicación. Iso pasa con todas as empresas suministradoras, tanto de energía eléctrica como de agua. Entonces nos extraña moito que a compañía, antes de notificar a suspensión do suministro, non enviara unha anterior comunicación. E ademais tamén nos extraña porque prácticamente todas as facturas que se daban en estes procedimientos de exercicio de crédito se corresponden cos últimos las últimas 3 facturas do ano 2015 correspondentes aos meses de agosto, outubro e diciembre. Por tanto, nos, por a nosa parte, nos vamos a hacer porque entendemos que este non é o sistema adecuado, sobre todo cando o propio Partido Popular aproba por maioría o seu orzamento e non ten previsto os pagos destas facturas. A lista tamén se vai a ser estamos de acordo con os protocolos de incorporar, pero non a través de requerimentos especiales. E máis cando veñen facturas de 2009, 2010 e 2011. Hai unha intervención máis? A BNG, como usted en estos casos, o tema de los productos de crédito, todo lo tendría que cobrar. Bien, pasamos a otro tema. Se encuentra abstención, cambiamos, expresión de hostilidad, por favor, de aprobado de manera. Sexto punto do día, aprobación da expropiación de mutuo acordo de terreos de propiedade da Comunidade de Montes de Petero na zona das aprobación da expropiación de mutuo acordo de terreos da propiedade da Comunidade de Montes de Petero na zona das Terminada a proposta favorablemente por unanimidade do Foro de Comisión. intervencións. Sí, pero non se traerá para nosotros esta semana porque, bueno, nos insistimos cuando tenemos las elecciones, trasladábamos los menos de las cosas, la línea del instituto, que como se reconoce aquí, no creamos el proyecto. La calidad de nuestros estudiantes y usuarios de las clases tienen transitar por la calzada o no disponer de las más por ninguna de las armas. Además se recuerda que en los autobuses el aumento el riesgo para los demás. Lo cual, bueno, pues esto es una alternativa que no estamos de acuerdo, pero bueno, que nos llama la atención sobre que en aquel momento un informe de la Junta relación decía menos sí que tienen dudas. Tenemos que reconocer ahora la realidad y enmascarar que no nos olvida que sí que tenemos que estudiar naturalmente por ahí, no es verdad, es necesario, importante, no se va a votar por supuesto a favor de esto que es tan necesario. Nada máis a favor, xa que hai un acordo entre da comunidade de Montes de Petero, pues, con os equipos da Xunta.
a contar ahora aquí en detalle non sería capaz, porque é un proceso farragosísimo, pero que está todo documentado aí para ver. O importante desto é que hai entendemento total entre o Concello e entre a Comunidade de Montes. Creo que estamos todos na línea de tratar de mellorar a parroquia, tanto o Concello porque toca unha parroquia onde temos a maioría das instalacións de servicios, non porque sea petero, sino porque, bueno, pues aí se ubica a maioría de servicios. Eles, conscientes de eso tamén, pues tratan de que cheguemos a un entendemento. Entonces, sí vamos tamén a poder hablar. Pasamos entonces a aprobación neste punto. Votos en contra, abstención, votos a favor, aprobando por unanimidade. E vamos a los último que dice aprobación da proposta para otorgar o nome de Patricia Martínez ao pabellón de Castellos. A ver, dictaminouse a proposta do Consello Comarcal correspondente e aprobada por unanimidade. Intervencións. Non, venga. Venga, nos, cando se nos comunicou por parte do portavoz deste tema, poner un nome a unha instalación unha persona, me da igual, Patricia, tamén sei, é un arma de doble filo, porque o día de mañá ver no hospital, porque nunca se sabe o que pasa na vida. Pero claro, en ese sentido, por el sentido práctico de la cuestión, no por la persona, ¿vale? Que non tiene nada, no tema. Pero claro, es que esto nos... Pues dentro de unos anos, ¿qué pasa? Si tenemos pabellón ferrocarril, dentro de unos anos pasa algo na vida e temos que evitar eso. Non nos gusta, simplemente porque a mellor frecuencia hai que revisar detrás do tema. E temos, por supuesto, na medallas de nos aproximamos a retirar junto a la Rosana, pórtico, temos que retirarla, porque foi un desastre económico que fixeron. Bueno, una vez, pero después se demostró que había que retirarlo. Puede pasarnos igual, con tiene carrera, etcétera. Pero claro, aquí también tengo algunas cosas, por eso no si nos abstener en esto. Bueno, pues, como non podía ser de outra maneira, nos estamos de acordo, e máximo, cando Patricia foi aí onde empezou os primeiros pasos de baile, donde eu os mirei, ademais, porque eu estaba na organización deso. Entonces eu especialmente sentirme orgulloso de que Patricia represente este problema. Gracias. A verdad que, Emilio, comparto completamente o que estás diciendo. A mí non me dá máis ninguna vergonza reconocer que o día que lle dixemos a mí me caían as lágrimas. Por que? Pues, efectivamente, por lo que estás diciendo, porque Patricia estudiou en ese colegio, vivió al lado de ese colegio, y fue justamente en esa ubicación donde el Centro Cultural tiene su sede y donde Patricia aprendió a bailar. O sea que pues fue casualidad de que un pabellón pues, que no tenía todavía más que nombre de colegio, porque la verdad que darle un nombre de otro colegio que xa lleva muchos años funcionando, este era como o último que construimos. Bueno, pues a suerte de que justo é o que ten tanto que ver coa vida de Patricia. Entonces, me alegro de que cando me propuxo o Concello estudiar todos de acordo. Ahora me llegou a referir a Miguel, porque creo que é unha persona
que aquí se entregan medallas al mérito, educativo, cultural, empresarial. Cuando se entregan las medallas al mérito es porque hay unos requisitos que se recollen y que son motivo de que a corporación entregue esa distinción. Pero no podemos pensar que va a pasar dentro de 10 años, porque a distinción se falla el momento que se pare. A partir de ahí, pues, a ver, yo vuelvo a decir lo mismo, entonces nunca había distinción de ninguna persona, ¿no? Yo creo que qué bonito, de verdad que bonito que una corporación recomienda un mérito de personas en particular, como en este caso, o como en otros moitos de entidades empresariales ou colectivos, ¿no? Como se elevan ciertos motivos deportivos, culturales. Eu creo que é motivo de satisfacción para quien o entrega, para quien o acorda e para eles que son parte da historia deste concello. A partir de aí, evidentemente, poden pasar moitas cousas, pero non pensemos en eso. Bueno, a mí me gustaría que fuese un reconocimiento de toda a corporación, que fuese unánime, porque creo que esta rapaza no merece Miguel. Creo que deberías pensar, estamos falando un exemplo de muller deportiva, de muller traballadora, de muller que se esforzou desde moi pequena, primeiro con a axuda dos seus pais e despois en solitario. Por non para quedar, pero Bueno, digamos que... eu agradezco. Votamos entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobamos por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos resolucións que preguntan despois en novas preguntas, comunicación da alcaldía. Bueno, comunicar que o próximo xoves, que mañá, vamos a Santiago de Compostela a reunirnos coa secretaria xeral de Urbanismo, vai o redactor a secretaria, para poder bueno, pues ir perfilando o final de lo que vai a ser a aprobación definitiva do plan xeral. Entón, bueno, a partir de mañá, teño a secretaria que me pode informar do que nos vai a decir a Xunta de Galicia. Comunicarles tamén que desde o Departamento de Emprego e Economía se está facendo, bueno, se presentaron xa 2 obradoiros de emprego de novo para este ano 16 e máis o plan de empleo para este ano 16. Comunicarles tamén que a semana que ven estará a Consellera de Medio Ambiente e Urbanismo, Beatriz Mato, para firmar o convenio da que vai a ser a futura obra que se contratará a partir de aí da casa do acondicionamento do aparcadoiro e máis a sostenibilidade das terras e o que está detrás do mundo. Comunicarles que a Xunta de Galicia puxo en marcha un proxecto de senda peatonil pola carretera de Corriño Gondomar, onde nos vemos afectados en unhas 3 kilómetros aproximadamente, o cual nos alegramos de esa noticia. Comunicarles que o consorcio do Louro máis Augas de Galicia pone en marcha por fin o saneamento de Roubín e máis de Gándara, de Almeida, Pedra do Corvo de Arquín, Pedra do Corvo de Sela e Arquín e Pedrauxe tamén. Con estas postas en marcha penso que rematamos o saneamento prácticamente de Mos, quedando a Nacional 50 nos dos tramos, non sei se queda alguna, así que La cuestión es que nos está la
que se inste a modificar o artigo 72 do Real Decreto Legislativo 2/2004 que suprima a exención do IBI nos bens e inmobles de propiedade da Iglesia Católica. Que se faga un censo neste municipio dos bens e inmobles rústicos e urbanos que están censados e registrados ao nome da Iglesia Católica e de outras confesións religiosas, así como das súas entidades e asociacións afíns. Que se inste ao Parlamento Español e que se derroguen os acordos do Estado Español ca Santa Sede, especialmente os asuntos económicos, xa que esta entidade religiosa incumpre obrigando a autoorganización da Iglesia Católica, como se contempla en levantitos acordos e, consecuentemente, a iso se elimine o IRPF a casilla de asignación a Iglesia Católica. Que se inste as Cortes Xerais que se fagan as modificacións pertinentes na Lei de Facendas Locais, na Lei de Mecenado de fundacións e outras normas locais e leis estatais e autonómicas para evitar injustificables exenciones do IBI e dos impostos da Iglesia Católica e outras entidades públicas. Estamos a favor desta moción, xa que pensamos que sí, que debería pagar o IBI a Iglesia, así como pagan as asociacións e así como pagan as familias, que xa tamén teñen que entonces máis a Iglesia, que máis cando estamos facendo hasta traballos non sociales, que venían a menos para el. Como sabes outras veces, o Venegas trouxos este tema con outra moción. No ano 2012, de xulio de 2012, presentamos o registro. Bastante de David, lo que pasou aquí hai tempo, solamente hai 4 anos. Ben, simplemente decir que xa se presentou por José Venega nese ano, en 2012, no Parlamento Español, una proposta de lei, non de lei, que estaba ao goberno que estaba os cortes da Santa Sede, e tamén se presentou unha proposición de unha lei para que se obriga a pagar o IBI. Simplemente, bueno, estas cousas prácticamente que traelas cada X tempo, nós cumprimos o noso traballo. Simplemente completar algún dato máis. En Galicia ahora mismo ao valor catastral das posicións, ahora mismo, perdón, ano 2012, cando independentouse o Galicia, prácticamente incrementar, que parece que está moi listo, varía que a 126 millóns de euros. Unos pobres moi pobres, que están manteniendo por aí. Totalmente a favor da moción. Procedemos a votación. Votos en contra. Abstención. Votos a favor. Repetimos a votación. Votos en contra. Abstención. Votos a favor. Se ha resultado con totalidad de la siguiente moción do Grupo Ganamos. Caso, o que pedimos é que, en virtude do carácter profesional que ten o Estado español, como se recoñece o artículo 16 da Constitución Española, consideramos e pedimos concretamente que se recoñezcan polo Pleno 4 puntos. En primer lugar, que o Concello de Mos acorde a non participación da corporación en manifestacións de tipo religioso, igualmente que acorde que os actos oficiais organizados por o Concello non teñan manifestación de tipo religioso, e son casos excepcionais, de acordo da Xunta de Boteiros, que pode haber representantes do Concello en actos religiosos, como, por exemplo, recepción de algunha persoa ilustre, incidentes con víctimas do Concello ou no caso de víctimas de violencia de xénero. En segundo lugar, que por o pleno do Concello se acorde delegar no concelleiro competente a relación cos representantes da Iglesia no Concello de Mos. O resto de concelleiros, cando participen en ceremonias de tipo religioso, que o fagan a título individual, en ningún caso na súa condición de autoridade ou representante político. En terceiro lugar, cando alguna confesión religiosa que conte con espacios propios en Mos insta a colaboración do Concello para un evento religioso, a participación municipal sexa basicamente garantir a seguridade e limpeza que requiere habitualmente calquera movilización ou acontecemento ciudadano. E por último punto, que o Concello, para garantir a protección do derecho
de ningún tipo de evento ou ceremonia religiosa, salvo en casos puntuais, como poden ser festas patronais ou eventos non que se sobrepase o aforo nos espazos dedicados ao público, e sempre respetando os niveis sonoros legalmente estipulados. Como isto, únicamente queremos é discernir o que é a práctica religiosa individual, que por suposto debe ser permitida e debe ser garantida, da intervención dos persoeiros, concretamente dos corporativos, na vida religiosa, que en ese caso debería estar completamente desligada unha da outra. Gracias. Partido Socialista. Bueno, o Partido Socialista vai votar en contra desta moción, primeiro porque, vamos a que haxa un acto religioso debe de ser un pouco libre, de que o que queire que vaya, o que non queire que non vaya. Eu, por suposto, non vou ir. Entonces sería casi coaccionar tamén a que eu me impoñemos outra, eu recortamos esta. Eu penso que debe de ser unha cousa libre e cada un que vaya a donde lle apetezca e que respeto que diga. Entonces, eso por un lado. Despois, o tema dos altavoces das megafonías, isto, unha vez máis, bueno, pues sí, a verdad que en alguna festa se está escuitando misa a través de megafonía, pero non é iso solo. Tamén escuitamos outras cousas que a veces non nos gustan. As megafonías están por aí, e, bueno, pois se non che gusta, tens que admitilo, porque outras veces se están con algún tema que a ti che gusta e che sona moi ben, e outra vez non che sona mal. Entonces, creo que debemos de convivir un pouco e respetar un pouco que cada un para aquilo, mentes que sea dentro de unha orden e un respeto, aquilo que te apetece. Gracias. Miguel. Estamos de acordo co espírito desta moción, sempre lo sentimos, obviamente, nos cando as comerinas, en la que neste estado non está totalmente instalado. É vergonzoso ver a Guardia Civil al lado dun Cristo, cosas destas, vergonzoso, pero lo que temos. Andamos con manos quentes con estas cousas, todavía que romper directamente e iso non é falta de respeto. Cada un que para o que dá gana a súa vida privada, pero o Estado é o Estado e a Iglesia é a Iglesia. Despois, o que non nos gusta, eu creo que se podía retirar, vai de guerra, non? Obviamente. Pero hai aquí unha cuestión que cando se acordan os concellos poderá haber un concello en actos religiosos, porque está facendo referencia solamente actos institucionais, a como institución, ¿no? Personalmente con traballo de la gana, pero como institución non demos espero este paréntesis aquí me parece moi lamentable, porque claro, xa sabemos que hai personas de primeira e segunda, xa vamos a ir a defunción da unha zona ilustre e tiene moitas víctimas de defensa en el ilustre. Non sabe, se morre alguén do concello non vamos a ir, vamos a ir ao concello. Claro, eu non, pero bueno, vos está dicindo eso, metendo un pouco a moción, non? Estou respetando absolutamente a moción, isto só personalmente, non? Porque a decisión é para ir a acto que se queira ir, sobre absolutamente ese
falar con veciño. Miguel, vamos falar dunha festa e sabes que disfrutar desa festa. Imos sempre con a familia, seguro que sí, porque é amigo. Incluso, bueno, como unha carretera aquí, pero sei que personas aquí, todos os días están aí a familia, certo? Non pasa nada. Oye, eso quedou respetado o seu. Que vos queda que sí, impoñernos, e só podemos ir a nos mandar de boas. No, pero non vai nese punto. Non estamos dicindo que cada un no seu ámbito personal, por suposto, faltaría máis que acuda aos actos religiosos que queira, que as misas, novenas, que queira, por suposto, que aquel que queira que vaya. Estamos dicindo que como corporativos, como representantes de todos os veciños e veciñas, non todos os veciños son creyentes, hai agnósticos, hai os creyentes, pero representamos a todos, e como representamos a todos, habrá veciños, unha minoría que será de outras religións, pero tamén hai os agnósticos, hai os ateos, entonces como representamos a todos como corporativo, porque no mellor, porque esas personas non difunden cal é a súa ideología, pero como representamos a todos, os corporativos non deberían ir na condición de corporativo, que é o único que estamos dicindo, na condición de corporativo representando a todos os veciños. Por suposto, que a título individual cada un debe facer o que queira, no exercicio dos seus dereitos, por suposto, faltaría máis. O único que estamos dicindo é que non se permite tampouco nin novenas, ni moito menos. O que estamos dicindo é que, por respeto a aquelas personas que non queren participar da vida religiosa, que por megafonía non se difunda todos os mensajes. Eu sei que na miña familia, prácticamente todos, pois van, pero hai unha minoría, que está unha minoría, pero que sí que non está de acordo con que se difunda esa megafonía para todo o mundo. É dicir, imagina, unha minoría de musulmáns, imagínate, unha minoría de agnósticos ou ateos que non queren recibir ese mensaje religioso, non teñen por que escuchar a megafonía. Home, pode haber un sistema puntual cando está completo o aforo desa iglesia, pois que sí, porque a megafonía para que as persoas se quedan fora. A tua compañía decía na comisión que había algún musulmán. Os musulmanes cando están aquí tendrán que respetar o que nós temos aquí. Ou temos que adaptarnos para algún musulmán. É que eu non entendo. Eu creo que... Unha pregunta. Depende deste concello prohíba que as novenas ou os temas festivos religiosos salgan por megafonía. Vamos. Vamos, un pouco de seriedade tamén, o sea, que pretende que o concello chaga as funcións de festas e que prohíba que as novenas ou que as misas do santo patrón de esa parroquia, hombre, por favor, eu penso que hai un montón de mocións para traer aquí, menos esto. Eu visto as festas de San Rotelio, pero cual non estamos falando por nós, estamos falando por respeto a aqueles veciños que non pagan esa primeira religión católica. Se trata do respeto pola convivencia con todos os veciños e por ese mismo motivo, a ver, este goberno vai seguir apostando por esa convivencia, como mañán chegará unha comunidade musulmana ou que sea e quere celebrar a súa festa, pois que o concello obviamente non lle vai prohibir. Pero entonces, si realmente desde o respeto da convivencia, pues hasta ahora está funcionando demais, non sei por que se trata de buscar cousas aquí, porque ao final, a ver, eu leo a moción esta poñedes aquí que os operarios municipais cando hai un acto religioso, o sea, os operarios municipais hai un acto religioso actúan como calquer evento, non van a ir a repinicar as campanas. Vamos a ver, neste caso esta é unha moción un pouco genérica, porque está previsto por a tema da Guardia Civil cando acompaña procesións, como estamento Guardia Civil, claro, pero este non sería este caso. Vamos a ver, aquí o único que estamos dicindo que non se dá, que a policía local cando participe nun acto religioso sea para no exercicio das súas funcións, é dicir, para regular o tráfico, para regular a seguridade ciudadana, e os funcionarios de limpieza para responder iso non vai a pero estaba previamente que se un día de mañana que ahora non sei, facía un proveedor do independente, non lle pode limpiar, como concejal do proveedor do independente non lle pode ir. Bueno, non sei o que está pasando. eu que dixen na comisión, o repito aquí, a ver, Camilo decía, a convivencia é o que nos pretendemos, convivencia normal, queremos ser un concello normal e que o concello teña un goberno tolerante. Tolerante significa permitir a vida normal das persoas. Entón, aquí hai unhas costumbres que non van a deixar de ser que nas parroquias pois hai festas aos patronos, patronas das parroquias e o concello sempre colaborou. Como colaborou? A veces subvencionando unha banda de música, pois a veces nos piden se podemos cortar unha carretera, pois cortamos a parte desa procesión. Mira como colabora o concello. Iso non se pon, non se está. Bien, entonces, aparte de eso,
convida, pues seguramente vaya, porque serán vecinos deste concello, inda que sean de outro origen. Entón, o concello vai a seguir participando da realidade que temos diante en este momento, que é que todas as parroquias pois convidan, celebran, conmemoran e traballan, porque eu creo que todos sabemos o que se gastan as comisións de festas para poder celebrar o santo patrono dunha parroquia, e carai, se traballan esas comisións de festas. Oye, pois mira, eu lles aplaudo de que dedican o seu tempo de vai ao bolsillo para poder facer esa celebración. E como non vou a participar con eles? No, pero ¿Cómo que no? Se me está diciendo que no. Pero estás confundiendo en ese aspecto. No estamos diciendo que no se participe en comisión de fiestas, las asociaciones de vecinos. Estamos diciendo únicamente que los actos litúrgicos, las misas, es decir, que como corporativo, porque en este caso estamos representando a todos os vecinos. En un nos teñen no siguen a o sea, que eu, por exemplo, sempre o lunes do Livramento me invita a comisión de festas a tomar un pequeno botelés. Me invitan a participar a misa e lle digo, no, adentro non vou, porque teño un acuerdo do pleno, entón espero fora. E cando termine tomamos o vino. Mira, Miguel, isto que estou contando é a realidade. Entón hai que ser un pouco serios cando traemos este pleno moción, sin pretenderes que o goberno vote a favor. Pues isto sería normalizar o que é. Normalizar o que sería a ver, que tens que partir de tu Miguel, que tens que partir da base. A ver, pero que o respeto a ser de todos os vecinos, é que só faltaba, pero mira, non pode olvidar vostede de que neste concello o 90% son católicos protestantes. Eso ten que saber. Sí. Mire, pois si quere lle digo que 70, se queda máis tranquilo con o 70%. Bueno, pues mire, se vamos a repetir que eu participo dos eventos deportivos, dos eventos... que se representa como corporativo, esa acuden a actos religiosos, como yo, esas personas no estarían de acuerdo, no se lle está respetando. Bueno, pero aquí estamos obviando algo importante. Lo importante é que ao final aquí hai un grupo de goberno, o cal pues, quere seguir convivindo e seguir respetando e seguir organizando os eventos da maneira que organiza, e o día de mañán que haya outra corporación ou outro grupo de goberno, pues pode tirar a súa maneira. Neste momento non nos sentimos cómodos facendo o que se fai e respetando aos vecinos que consideramos que temos que respetar. Non hai ninguna intención por parte do goberno de aceptar de que se controlen as megatonías das comisións de festas a ver o que se dedique con as megatonías. Non hai ninguna intención do goberno de prohibir o que non se fai, de que se a policía local participar en a procesión, na miña vida. A policía local, o moito que pode colaborar con unha festa é pois se lle piden que corte unha carretera pois uns minutos, unhas horas para pasar unha procesión. Corta a carretera con unha cinta e eso que é aquí, eso que pon aquí. Os traballadores do concello, pois obviamente ningún colabora con as comisións de festas, un traballo é outra historia. Os traballadores do concello o que poden é a veces traballar para as directivas que organizan pois cando é a festa do Codillo, ou cando é do Pazo, ou cando é festas que non son religiosas, que o concello colabora e os traballadores limpian. A ver, isto non ten de verdade para non se presenta ben. E o goberno que temos hoxe participa con quen nos convida, sean actos deportivos, culturais, religiosos, parroquiais, etc. Participamos con quen nos respeta, porque temos a obligación de facelo, e vamos a seguir facendo. Xogamente, aquí a nivel particular cada un pode facer o que queira, pero a nivel institucional tamén. É dicir, todos os concellos temos a libertad para participar onde queramos participar, sempre que non se falte respeto á institución. Só faltaba. Si é un acto que tenga algún tipo de violencia detrás ou terrorismo, por suposto que condenaremos e aquí non se permite a nadie que participe. Pero si non, todos os concellos temos libertad para participar donde a poboación nos pida. Votamos. Votos en contra, Partido Socialista, Partido Popular, abstencións, votos a favor, PNG, gañamos. Quedan sin votar.
concreto asilo a estas persoas entre os 28 Estados membros da Unión Europea. Votamos esta declaración institucional, votos en contra, abstencións, votos a favor, aprobamos a todos. Quería propoñerles unha moción urxente que se entrega agora ao Concello e que tamén, se les parece, e naturalmente do Partido Popular, podemos facela como declaración deste Concello. Ahora les explico por que traemos, se me pasou a mí outro día falarlo na Comisión de Participación, a raíz dunha visita que tivemos á Cesca há 15 días, non? Xusto antes de Semana Santa. Bueno, pois fomos á inauguración dunha aula multisensorial que ponía en marcha esta entidade onde saben que hai veciños discapacitados intelectuais de los concellos todos de toda a comarca, non solamente de Porriño, e aquí temos bastantes tamén. Entón, bueno, aparte de que foi un acto entrañable coas persoas discapacitadas, pois ao terminar nos entregaron un manifesto a todas as persoas con responsabilidades políticas que estábamos ali. E ese manifesto, pois eu cando cheguei ao Concello le decía a Sara que me parecía moi apropiado hacer unha declaración ou unha moción donde todos sintamos este problema e que instemos desde aquí a todas as administracións públicas a que poñan todo o que estea nas súas mans para que este manifesto se transforme en accións concretas, que ao final do que se trata con este manifesto de apoiar a discapacidade intelectual, o desenvolvemento destas personas e, sobre todo, que tratemos a estas personas como merecen, que son ciudadanas e personas iguais que nós, que sí con as dificultades, pero que ao final teñen os meus sentimentos e perciben o mesmo que percibimos e a veces nos olvidamos disso. Entonces, bueno, pois, se les parece, tratámoslo con todos ou non. Sí, votamos a proposta é un manifesto institucional. Sí, o Concello, é dicir, isto está... Pero retiraría a como manifesto institucional. Claro, sería unha declaración deste Concello, sería unha moción desta corporación donde instamos a todas as administracións a que poñan onde está aí o apoio. Sí, bueno, nós queremos insistir en que están en contacto con las a pleno de las asociaciones frente de la votación. Estou dicindo que me despistei na Comisión de Luz, creo que xa o expliquei, despistei, non hai máis cuestión que esa. Después complicando los procesos, con tiempo, porque ahora nos imos a poner a una cosa. Pues por eso mismo, creo que esto non ten moito volta a quedar. Pero sigue relevante, porque estamos aquí correcto, pasando os papéis, a toda velocidad, en un procedimiento normal. Ben, nos centramos a favor, non hai problema, facemos unha declaración institucional, pero digamos que tamén queremos deixar claro, con a mesa, non tanto na anterior como nesta, e que vos os partidos que tedes, que son neste caso, todos que tedes, primeiro gobernantes en Europa e estar gobernando institucións, todos internamente todos que tedes que dar caña tamén. Está moi ben que pagamos isto non va a ningún lado, entendemos que non va a ningún lado, queda ben, apoyamos perfectamente, pero vos, gobernando, está recortando por todos lados, vale, era cosas como estado interna, y no, un poco claro o tema, queda ben, pero no. Evidentemente, creo que desde o pleno de Mos, tanto na moción anterior como en esta, podíamos facer isto e non facer nada, porque evidentemente pode vostede decir unhas veces que estamos gobernando en un montón de sitios, pero algo que non nace de aquí o problema desde aquí se pode resolver. Pero si aquí hai un goberno que na moción anterior pide, oye, sumémonos todos a esto, non pode
lemos con un poquillo de atención, pues hai temas aquí que, bueno, que tampouco están totalmente claros. Unha persona incapacitada ten que ter unha valoración por unha persona competente que decida si pode votar, si non pode votar, si pode firmar, si non pode firmar, porque, a ver, non podemos decir, pois si, vamos a dar o dereito de punto a unha persona incapacitada que malamente pode escribir, pero en as súas facultades ben, sí, pode decidir firmar, votar, pero tamén pode ser incapacitado e non pode hacer eso. Entonces eso ni se pode abrir, ni cerrar a todos, ni tampouco se pode abrir a todos. Si vamos viendo punto a punto, hai varias cousas aquí que, bueno, así en llano tampouco podrían ser. Tampouco estamos facendo de todo ben. Bueno, pues nada, aquí cada un decide. Esto é o que o Centro Acesca nos entrega e isto é o que o Goberno entrega para que se vote. Entonces, si o Partido Socialista se quere abster, pues se pode votar por parte do resto, pero como moción de Gañamos Bloque Particular. É un apoio a discapacidade intelectual. Un manifesto que a Cesca nos entrega e que a mí me parece apropiado traerlo. Non hai máis nada que eso. Claro, eu partindo desa base, porque se fuera posto, se podía leer un pouco máis detenidamente, partindo da base que ven do outro lado, claro, eu, por exemplo, o punto que dimos poniendo o profesionalista, eu creo que se refire non a eso, se refire a unha persona que está encamada que non pode ir a votar. Se refire a eso. Non vou máis alá, claro, se vas máis alá, pode pensar. Claro, si eu estou encamado, non podo mover, non está previsto que veña unha urna a miña casa que vote, eso sería o problema. Emilio, non ten conveniente retirar eso tamén, retiramos eso. No, vamos a ver, o único que están dicindo aquí é que, vamos a ver, isto foi totalmente así o 100% presentado por eles. Sí, tal cual. O lo que yo quiero decir. Sí, que está pasando la... A ver, pero este é un sexto que nos dicen. Vamos a ver, eu estaba no segundo punto. É necesario. É un sexto. Si non, como non vamos a estar de acordo en que teñan todos os dereitos, pero claro, non podemos tampouco decir si sí que os teñan totales e correspondan ou non. Eso sería, non sería serio. Este é un sexto, que eles nos piden que isto sea unha moción. Este é un sexto de que cando salimos pola porta nos entregaron este manifesto a todos os que estábamos aquí. E son eu a que digo, pois eu creo que este é algo pleno, para darlle, porque se verdad que o sexto teña o peso que se merece, nada máis. No, vamos a ver, aquí creo que están confundiendo términos, vamos a ver. No último, no que se reivindica, o no se reivindica, xa está dicindo que se lle teña en conta antes de, o decir, que se informen xuíces, fiscales, abogados, quen sea, antes da súa incapacitación, despois a maiores, como exemplo, únicamente que se lle teña en conta a súa decisión. Eso non contradice unha cousa como outra, non se está dicindo que se lle permita votar por instrumento, simplemente que no seu día a día, pois que se teñen en conta por menos a súa decisión. A ver, o tema de votar foi un tema dos que máis destacou así en principio, é verdade, foi porque, vamos a ver, para nada vamos a estar en contra de que se xente teña o máximo de dereitos posibles. Para nada. Que pasa? Que en tema ven así ahora, que se o vas analizando punto a punto, pois vas encontrando puntas. Entonces, pois, o facelo unha cousa seria, non vai dicir, bueno, como estas personas que entregaron isto, vamos a decir que sí e tampouco. Creo que se debe decir sí ou non con base. Entonces, pero por ese tema que non deja de ser. Votamos a favor e non pasa nada. Pues entonces esto facemos como moción da corporación. Porque esta é de declaración institucional, non, porque necesitamos a unha moción da corporación. Venga, votamos a inclusión, votos en contra, abstención, votos a favor. Incluímos na orden do día e agora votamos entonces a moción, votos en contra, abstención, votos a favor, aprobamos por unanimidade. Pasamos a dos preguntas.
por escrito pues antes de las 24 horas para que no sean respostados en esta sesión. Pero, bueno, creo que va a ser respostado o no, pero creo de aprobación dirigido a la Consejería de Urbanismo, en todo caso que corresponde, que esto sea su electoral. Y bueno, existe una conciencia generalizada, como ya comentamos antes, referente ao cambio das postas, esa argumentación de que a zona de comunidade dos centros públicos ten que ser elevada na súa urbanización. Pero, recientemente, construíse un muro diante do Camiño das Últimas, que claro, ese muro que se pode ver nas diferentes fotos interrumpe a rúa procedente dos núcleos. E ademais esa zona que é unha zona de na avenida que ven procedente do incluso más a diante do instituto onde atracan a maioría dos autobuses justo enfrente existe unha casa que é o número de alfabeto das familias antes na que foi construído un muro que curiosamente ese momento que a abrir a rúa que é porque o muro pues está metido ya no dirá. A nos consta que o propietario está disposto a un banqueo mayor de ese muro. E por eso, bueno, nos creo que se refranquee ese muro suficiente para que esa de la rúa tenga continuidad para o argumento que decíamos a principio de la zona de las fotos, para que pues eso, la seguridad de los delegados sea buena, pero si no en la zona de principio sea posible que pase cosas cosas. Así que creo que normalmente la siguiente sesión. Bueno, usted vaya a su lado de un venga, vamos bien. Esas son las preguntas a usted de pasar. Sí, claro. Advítolle a usted y más a su grupo, no sé quién es el que no sabe cómo funciona esto, a alcaldesa de gobierno tiene una obligación de contestar las preguntas al pleno o después por escrito relativas al funcionamiento do goberno, de control do goberno. Que me advertido. Hai cuestións que non llevamos a contestar. Unha decisión de Eso é unha decisión que nos permite a lei, iso nos faltaba. Continúa. Y este outro empleo para a señora alcaldesa que resulta que ao ser invitada provincial da Ciudad Popular e a pertenecer a 8 comisiones informativas cobra 200 euros por comisión, 475 euros por pleno e percibe habitualmente 2.075 euros mensuais da Diputación da Cultura, ademais de dietas e outras comisiones de premio extraordinario, o que supón os ingresos estimados mínimos de 24.900 euros ao mes, que sumados ao salario que recibe o Concello de Mos resulta uns ingresos anuais brutos de 73.576,5 euros. As ocupacións da alcaldesa de Mos da Diputación asociadas ao seu cargo neste organismo repiten o seu traballo no Concello. Xa non realizan unha labor exclusiva para o Concello de Mos e dedica unha grande parte do seu tempo a súa labor na Diputación ao sentido da propiedade. Resulta inmoral que cobre unha exclusiva deste Concello que xa non é real e impacto. Por lo que confía a xerar a sanidade das arcas endeudado ao Concello e para ser congruente coa súa aplicación neste Concello se fai o seguinte prego: que a alcaldesa renuncia a percibir do Concello de Mos a cantidade económica
equivalente a que percibe la Diputación. Estas son preguntas. Nos estamos. Están tamén formuladas por escrito antes das 24 horas. Recordo, como dice, que la valencia no se contestaba en este tiempo. Pero bueno, non quero suficiente, la verdad. A primeira pregunta é por que non admiteu a trámite a moción presentada por Gallamos en forma de tempo para que o municipal acordara rematar as obras que no seu día quedaron inacabadas de xeito que se construía o tramo de muro de construcción que falta por rematar seguindo o trazado de proxectos aprobado, así como dar continuidade a la rúa no vial que enlaza o vial que se envía al vía 55 con urbanización San Eleuterio denominado Camino de Correa. A outra pregunta é dado de diversos medios de comunicación en Facebook, nas redes sociales, aparece vostede como mérito no seu currículo licenciada en Químicas por a Universidade de Vigo. Nós temos datos contradictorios ao respecto e que, posto que nós temos ser transparentes e de verdade pues, facer valer os nosos méritos con veracidade, a minha pregunta é se usted é realmente licenciada en Químicas ou non. As seguintes preguntas son para a Consellería de Urbanismo. En caso de que haya alguna que no corresponda, pues alguna otra. Hay una pregunta más. Además de los anteriores, dado que continúa a circular por el camino de Rosalina y San Primera, los caminos de mayor tolerancia he permitido cada un protocolo que se sigue para controlar los tráficos pisados y las sanciones que fueron impuestas en los últimos 12 meses de cuantía específica de cada una referente a cada sanción.
No, estuve na mía antes de Camilo. No, Camilo, sabes que procuro vigilarlas antes de televisor. O sea, si empezaron a las 9:30 pode ser, antes non. Isto, cando hai que cambiar un pleno, si pode ser, porque ao final, pois, o que cambiarlo era un día, despois, pois, a moción política non estaba de acordo, non podía. Entonces, a ver se podéramos, xa que se cambia, poñerlo unha fecha que nos fora un poquinho mellor a todos, porque que pasa? Que a fecha xa non é boa, pero bueno, está acordada. Entonces, si tes unha programación para o último lunes do mes, despois, encima, se se pasa un miércoles, pois bastante peor, sendo este horario. Entonces, cando hai un cambio, si podemos, por lo menos, poñerlo nun horario moito máis flexible, máis cómodo. Hai un camiño aí en Toledo que se estaba esperando, o camiño das cartas, creo que chaman, se estaba esperando a que o tempo mellorara para prepararlo, xa mellorou, xa empeorou, a ver se mellora esta capa. O tema do alumbrado definitivamente funciona, non quedan algunhas farolas por medio que non encenden, pero sí, funciona. Pero sobre o alumbrado diría unha cousa, que ahora mismo está funcionando el alumbrado, e é verdad que hasta provoca que é demasiado alumbrado, porque se xunta mos e Porriño. Ali hai un alumbrado de Porriño e na Serra. Entonces, o alumbrado que ven da Serra de Porriño é como hai tamén o de Mos. Na carretera nacional? Sí, na carretera nacional. Hai diante da Serra o alumbrado de Porriño e despois está o de Mos. Entonces, eu diría de que en varias, o sea, en zonas se vai facendo un estudio do alumbrado para que non este sobrecargadísimo e en outras zonas facendo falta. Entón, ainda que sea por zonas, pouco a pouco, pois ir, porque claro, ali a verdad que, coño, hai unha zona, hai unha liña por lo menos que só. Si está o de Porriño, e o fin ao cabo é igual. Si está o de Luz, eu digo que así por zonas, pouco a pouco, porque con iso, aí facendo un pequeno estudio, ese alumbrado, en colaboración con Porriño, podríase unir totalmente, podría chegar ao alumbrado sin romperse moita cabeza, desde unido co de Carnacido, con Migo Longo, podría chegar a Ponte Seco ao alumbrado, sin máis, hasta incluso sin poder, ou mellor, hasta incluso sobrando algún proyecto.